O vindeiro 12 de agosto, o ceo de boa parte da península ofrecerá un espectáculo excepcional, un eclipse solar total. Durante uns instantes, a lúa cubrirá por completo o sol, facendo que o día escureza brevemente e permitindo observar a coroa solar, unha das imaxes máis impresionantes do ceo. Este fenómeno, que non se volverá a repetir en décadas, acadará o seu punto máximo o sol por e a fase de totalidade durará apenas uns 30 segundos. A pesar da súa beleza, observar un eclipse sen a protección axeitada pode causar danos graves e irreversibles nos nosos ollos. A radiación solar pode producir unha queimadura na retina que é irreversible e pode afectar de forma permanente a visión. Unhos segundos poden ser suficientes para producir un daño na retina, e o que pasa é que ese é un daño que non doe e non o vas notar no momento, pero pódete acompañar durante toda a vida. Os especialistas insisten en que a única forma segura de ver o eclipse é mediante lentes homologadas con filtros solares certificados. Estas lentes contan con 3 capas de protección. O primeiro filtro bloquea o 97% da radiación infravermella. O segundo elimina o 97% da radiación ultravioleta e o terceiro reduce o 99,99% a luz visible, evitando danos graves nos ollos. Grazas a isto, bloquean a radiación perxudicial e permiten ver únicamente o disco solar. Estas lentes homologadas para eclipses solares poden utilizarse por riba das lentes graduadas. É importante que queden ben axustadas á cara, sobre todo no caso dos nenos. Ademais, recoméndase non utilizar lentes de sol convencionais. As gafas de sol convencionales non teñen os filtros que necesitamos para protegernos da radiación do eclipse. Teñen que ser unhas gafas que teñan a certificación 12312-2. As gafas de sol normales teñen unha terminación que termina en 1, non en 2. E aparte teñen que ter a denominación CE. A chamada retinopatía solar prodúcese cando a radiación dana aos fotorreceptores da retina, provocando lesións que poden ser permanentes e que en moitos casos non se perciben ata varios días despois. Poden aparecer síntomas como visión borrosa, visión de líneas ou formas torcidas, visión de zonas negras no campo de visión. E o problema desto é que pode non aparecer no momento en que se produce a lesión, pode aparecer horas ou días máis tarde, polo que hai que ter moito cuidado con isto. O principal problema é que o eclipse xera unha falsa sensación de seguridade. Aínda que o sol estea parcialmente cuberto, a súa radiación segue sendo igual de perigosa. As gafas son imprescindibles, mesmo para inmortalizar o momento cunha cámara. A propia cámara non nos vai proteger fronte á radiación, así que necesitamos sempre utilizar as gafas homologadas. Non pensedes que por ter un dispositivo móvil ou uns prismáticos ou algo así por diante nos vai proteger eso directamente da radiación. Necesitamos as gafas homologadas a maiores. Durante a observación tamén é importante facer pausas periódicas. Se o día estivese anubrado, aínda que non se vexa directamente o sol, o eclipse segue sendo perceptible polos cambios na luz e na temperatura, pero isto non substitúe a protección ocular durante a observación directa. Se tras o eclipse se experimenta visión borrosa, aparecen manchas ou distorsións, é fundamental acudir inmediatamente a un especialista para realizar unha avaliación ocular.